Boa tarde, deputados e deputadas, presidente. En primeiro lugar, queremos decir que dende o Grupo de En Marea imos apoiar todos os puntos desta moción do Partido Socialista de Galicia, e non porque nos parezan suficientes, porque realmente o acordo sindical co señor Montoro Mas Teixoiras é absolutamente insuficiente, pero si consideramos que ante a situación de expolio que sufriron os traballadores e traballadoras do sector público hai que empezar a traballar, xa que estamos neste festival de recuperación económica, que se empeza a devolver todo o que se lle roubou, xa que os imputados e corruptos non devolven un euro. Eso sí, queremos facer unha reflexión sobre por que se chega a esta situación e creemos que é fundamental para que non se nos olvide o que pasou neste país e que pasou co sector público, que pasou tamén, polo tanto, co sector privado. A aprobación das medidas extraordinarias para a redución do déficit público no ano 2010 foi consecuencia de deixar facer aos mercados financieros por parte das institucións globais como o Banco Central Europeo ou o Fondo Monetario Internacional, que a complicidade de certos gobernos de dereitas, como por suposto o do señor Mariano Rajoy e o señor Montoro Mas Teixoiras, leváronnos a un escenario de crise que comezou no 2008 e que seguimos pagando a día de hoxe. Aquelas mazás podres, lonxe de separarse das economías desenroladas, estendeu a súa podredume. No caso do noso Estado foi moito peor pola corrupción, unha corrupción que nos acompañou todo o ano pasado, segue acompañándonos no 2018 ca guerra interna do partido imputado, e os cito a vostedes porque son os tristes protagonistas das cloacas do Estado ca máxima representación do goberno de M. Rajoy. Así que, por favor, non nos fagan pasar máis o bochorno de falar e de facer políticas de amigos cando ese é o seu modo operandi ata o infinito máis alá, e agora existen gobernos que fan política en oposición á súa política clientelar. Curiosamente, os mesmos organismos e empresas responsables da crise e da corrupción e do financiamento ilegal de moitos dos casos de corrupción que os salpican a vostedes, según a Xustiza e a UDEF, son os que determinaron aos gobernos como os seus, aos mortadelos disfrazados de superxestores, que adoptasen unha serie de medidas que, moi lonxe de solucionar a crise, serviron para debilitar a saúde das finanzas públicas baseadas nas axudas e rescates con cartos públicos, cos cartos de todas á banca, autopistas, construción de infraestructuras, ás empresas, para posteriormente nun novo estado de crisis incidir nun proceso de recortes de dereitos da clase traballadora e dos máis desfavorecidos, ata intentar sacarlle dereitos aos pensionistas, que o problema é que se lle botaron ás rúas. Mentras os poderosos seguen repartíndose beneficios, exixen austeridade e austericidio do gasto público das maiorías sociais da clase traballadora, e os seus imputados e corruptos, repetimos, non devolven nin un euro do roubado. Vostedes escúdanse nos organismos internacionais, no gobernador do Banco de España, ao calor dos mercados, que defenderon a desregularización dos mercados financeiros e a redución do gasto público, as privatizacións e a flexibilización do mercado do traballo para repartir miseria. Medidas que non son novas, porque non veñen a ser outra cousa que máis neoliberalismo. É dicir, botar máis leña ao lume da crise, que foi unha estafa, logrando un incremento das rendas financieras e empresariais fronte á devaluación salarial e das pensións dos traballadores e traballadoras. Todas as medidas austericidas de recortes salvaxes, sobre todo aplicados ao sector público e ao estado de benestar, non foron suficientes para saciar a voracidade dos mercados financieros que teñen aos estados do sur de Europa, en concreto o noso, no punto de mira dos seus intereses especulativos. E isto era o que xustificaba o Real Decreto co obxectivo de acelerar a redución do déficit, recollendo algunhas das medidas adoitadas con anterioridade, corrixindo así o deterioro sufrido nas finanzas públicas e co obxectivo de restablecer a confianza supostamente dos mercados, cumprindo o obxectivo 3% do PIB. A realidade é que, mentres os responsables directos da crise seguen repartindo dividendos e beneficios, os corruptos en pagar e sen devolver un euro son os traballadores e traballadoras, en este caso o sector público, así como os xubilados e xubiladas, os que tivemos que afrontar o custe das medidas do goberno de M. Rajoy e de A. Feijóo, xunto con un montón tamén de medidas que danaban o estado de benestar. O seu Real Decreto do seu goberno de maioría absoluta de Rajoy utilizou o principio
co principio negativa da evaluación da conxuntura económica como argumento para adoitar as medidas contidas nel e que máis adiante se analizarían como profundizar nesta situación. Agora xa estamos disparados no PIB, xa non hai crise, estamos que o petamos económicamente e, polo tanto, hai que revisar todo isto e devolverlle aos traballadores e traballadoras do sector público todo o que se lle roubou de xeito inmoral. Por iso vamos a apoiar esta moción. Vostedes son escravos das súas propias normativas, isto é totalmente insuficiente, é dicir que esa proposta dun máximo de 8,8% de subida en 3 anos é totalmente insuficiente, non compensa o salario reducido e roubado aos traballadores e traballadoras do público, xa comezando polo goberno socialista, a creación do emprego neto e a taxa de reposición a obviedade, tendo en conta que non cubre todas as amortizacións de postos de traballo que sufría a administración e que, polo tanto, non se recupera o estado de prestacións e de benestar que tiñamos naqueles anos e agora, como non teñen maioría absoluta, teñen que negociar, evidentemente. A conciliación non existe, teñen as mulleres do sector público tamén en pé de guerra, a recuperación das xornadas laborais é un longo etcétera, etcétera, etcétera. Responsabilidade, señores, ética e, por favor, fagan algo por subsanar o enorme dano que fixeron a toda a cidadanía e por sumirnos no caos. Isto é só un primeiro paso.